Bueno, yo estoy legal. Sí. No, para ti sí. Nada, que marcho de Bagdad para Erbil, que aunque é unha zona como semi-independente, sigue sendo Irak. E que pasou? Pois pasou o seguinte: que me puxeron no pasaporte un sello de salida pensando que me marchaba do país. E deime conta, volvín para atrás e dixenlle, oye, que me vou a Erbil. E din, hostias. Nada, aí xa empeza a haber chamadas e mal rollo. Entón colleron e tacharonme con bolígrafo sello de salida e garabatearon por aí. Espérate tú que isto sirva para algo. Os plans están para cambiarse. Que pasou? Pois que Cristiancito, en vez de irse para o sur, marcha para o norte, para Erbil. Deu-me aire e levoume para outro lado do país. Que pasa? Consellos moi grandísimos virse ao aeroporto de Bagdad con bastante tempo. Porque tes como a 10 km do aeroporto un control onde te baixas dos coches, pasan uns cans cheirando todas as mochilas, cheirando os coches. Chegas á entrada do aeroporto, na entrada fora, no exterior, e cacheante e volven a revisar as mochilas. Entrando pola porta do aeroporto, volves a pasar por un escáner. Para pasar ás portas onde faz o check-in, as portas, os mostradores onde faz o check-in, pasas outro escáner, e despois pasas o control de pasaportes e outro escáner máis. Así que vir con tempo, porque nós non topamos moita xente, pero se chega a ver xente podes estar aí horas. E esta é a praza principal de Erbil, e a verdade é que a diferencia entre Erbil e Bagdad é brutal, é que parece que estás noutro país directamente. Está todo super limpo, a xente, a xente non é moi diferente, pero sigue sendo igual de maja. Pero o ambiente é totalmente diferente, non parece que estás en unhas trincheiras paseando, parece porque estás nunha ciudad bonita. Estas son as vistas que tes dende a cidadela de Erbil, tanto da praza principal como do zoco. A verdade é que canto máis tempo paso nesta cidade, máis me está a gustar. Mira, polo día isto todo está che morto, e agora pola noite son as 10:30 da noite. Botas a xente á calle, tú mira. Mana xente, os homes. E así era onte, a 1 da mañán, e estaban as calles. Flipa, Tu parece Japón.
No terceiro día en Erbil atopei que este era o hotel máis barato da cidade de Erbil. Paguei como 12 euros, pero está moi ben, non hai tantísima diferencia co outro. Vamos a ver, si, hai cousas, pero non hai tantísima diferencia. Polo outro paguei máis do doble. Así que, nada, moi contento. Ten aire acondicionado, cousa que non me esperaba. Así que de vir a Erbil, Laila, hotel. Que por outro lado non aparece en internet, nin aparece en Booking, nin aparece en nada. Polo que é moi bo ler blogs de xente que estivo no sitio, porque che sabe dicir cousas que en internet ainda non aparecen. Así que na páxina de Gens de Compass tes as coordenadas para char ata aquí. Era unha boa comisión, o tío non sabe quen son. É moi curioso porque fechan, pero queda toda a mercancía fora. Si, tapada por unha sábana. E está aberto. Pero vexe que aquí non se debe roubar porque tampouco vin así vigilancia durante a noite. Curioso. Bueno, parece que dei co sitio. Ahora hai que dar coa bici. No. Xa teño bici, esa azul. Aí pondo a punto. Dei coa estación de bus barra furgoneta. Se da bici non vai adiante, xa sei onde acudir. E outra das cousas a visitar aquí na cidade de Erbil é a mezquita de Jalil Kayat, ou como se pronuncie. Aínda que ahora mesmo está pechada, pódese ver por fora, é impresionante, recordando moito a mezquita azul de Estambul. Nada, parece que non houve sorte. Mira, esta é a porta principal. E a verdade é que é impresionante. Eu non sei como poden ter isto cerrado. Isto en calquera sitio terían xo aberto e estarían cobrando entrada. Porque é que é preciosa. Non sei como será por dentro, pero por fora, mira, vamos acercar a valla porque só lo podemos ver desde fora. E non te perdas o próximo capítulo no que comezará a viaxe en bicicleta. Isto non sei se será moi boa idea. Acábame de enganchar un alambre para tirar por min este coche.